non é tan simple como un adulterio un fillo bastardo, Entón que? En serio que non te enteraches? Que non. A ver, a verdade é normal, es non aquí. Eu che conto. Pois mira, fai uns anos, Antonia era unha muller felizmente casada. Vivía co seu nai e co seu marido. Vivían da súa paga e tamén da paguiña da nai. Pero vamos, isto ao marido non lle abundaba, El quería máis. En concreto, quería montar unha carnicería, e para iso fan falta cartos que non tiña. Non fai falta que baixedes tanto volume. Todo o lavadoiro sábeo e Antonia xa marchou. Como vos gusta falar e falar os demais? Pero de facer algo, se xa vos gusta un pouquinho máis. A ver, ten que sabelo. O asunto é grave, e ademais... A ver, todos sabemos o que ocorreu. Todos sabemos que para obter o diñeiro, o desvergonzado do marido matou a nai a súa propia esposa a sangue frío. E que esta, como boa filla, testemunhou contra ele, condenándose a la misma, porque el xuroulle que volvería, para levar onde iremos defuntos. E non o condenaron por semellante crime? Que pouco entradinha estás dis? Pois non. Todo por culpa da falsa testemunha dos amigotes de bar. E iso que a ferida levaba a súa marca de carniceiro. Só un home con tanta precisión podería facer o que fixo o asasino. Cortou unha ladiva baixo como un porco na San Martín. Só 20 anos iso que custa a vida. A vida do pobre. E ainda por riba dunha muller. Pois sí. Alguna podería deixar unha cesta pequena? É que escocín a muña na casa. Sí, toma, toma. Que ocorre? Entereime do teu. Só quero que sepas que non estás soa. Vale? Pero como lle falas diso? Muller, é por axudala. Moitas grazas. Non te preocupes. E ademais pensa, 20 anos son moitos e igual cambio. Non van cambiar. Tengo mal tan arraigado no corpo que para iso tiña que baixar Deus en persoa para quitarlle o corazón e porlle outro. O único consolo que me queda é que neste tempo mora el ou eu. A ver, non digas parvadas. Ti non vas morrer. Que pasaría co teu fillo? Os orfanatos non son un bon lugar para ninguén, e menos para os nenos. Pero tamén tes un fillo. Sí. Foi o único bo que fixo por mí ese bastardo. Tranquila, muller, que como se lle corra aparecer, matou a golpe de sacho, Non podo permitilo. Condearíante. Co bella que son, tenme igual, polo menos levaría ao inferno. Ás veces, penso que todo foi un soño e que o cárcere non me vai devolver. Pero sei que non é así. Vivo con tanto medo que isto non se lle pode chamar vivir. Cada intre aplástame a certeza de que teño todos os días contados. E que non sei que vai facer cando me vexa. Tremo con só de pensalo. E que non podo facer nada. O único sería rezar para que o maten. Rezar para que maten o meu marido. É que é un sensentido. E supón que debería de protexerme, non é así? Non debería de ter medo dele.
isto sexa certo. Non sei para que serven cerrar os criminais como a él. Se en canto casa do rei ou algo parecido, veña, todos fora. Non sei, igual son eu, pero pareceme un pouco estúpido. Seguirán sendo uns ladróns, uns asasinos, uns violadores, que o rei case non os vai cambiar. Exacto. Calade, así non axudades, Antonio. Perdón, non nos decatamos. Agora sí que estou condenada. Que poderás amarme? Nada. El meu pobrecillo. Solo dime, por favor, que descuidar de él. Y que non podería vivir con remorsos de que lle sucederá algo. Antonia, prométoche pola miña vida e pola dos meus propios fillos que non deixaremos que che faga nada. Nin ao teu neno tampouco. Ten que haber unha solución, por Deus. Temos un goberno, unha audiencia, uns serenos. Todo iso non pode ser inútil. Algo haberá que se poida facer. Ese contactades un abogado? Podería axudarte. Pois claro, como non se nos ocorreu antes? Non sei, é que eu non vexo esperanzas por ningún lado. Tranquila, muller, por intentar non perdes nada. Pensa no teu fillo. Está ben? Cando teña libre irei. Que che dixo o abogado, muller? Sí, que che dixo? Teño que seguir vivindo baixo o mesmo teito que él. Teño que seguir vivindo con él como se nada hubiese pasado. Como se non hubiese asesinado a miña nai. Antonia, Pero que non sei que facer. Teño que seguir vivindo con él como se nada hubiera ocurrido. Como se non hubiese asesinado a miña nai. Teño que seguir facéndolle a comida, teño que seguir lavándolle a roupa. Entendes? Eu tiña razón. Que leis, ai meu Deus. Así os que os fan a saturasen. E non haberá algún remedio, muller? Non haberá algún remedio? Sí, hai un... Di que nos podemos separar despois unha cousa que se chama divorcio. que é o divorcio? Un preito moi longo, e como xa sabes, os preitos sempre rematan porque perde o inocente. Se lle pides o contraindulto ao rei? Non lle farán caso. Como a este debe haber centos. Non lles importa. Pois eles non fan nada. Farémolo nós. Cada noite pode quedarse unha de nós contigo. Así polo menos dormirás tranquila. É boa idea. Sí, tranquila, non deixaremos que che pase nada. Moitas grazas, de verdade, moitas grazas. Thank
Antonia, estás ben? Sí, claro, estou un pouco cansa. Por que o dis? Non, é que dende que retrasaron o indulto do teu marido, notoche como triste. E tes mala cara tamén. Non te preocupes, estou ben. Bueno, non pregunto máis. Eu che vou contar unha cousa máis. A ver, de que se trata? A raíña vai parir. Mandan indultos de fixo e seguramente un deles vai ir o teu marido. Non é unha boa noticia. O teu marido vai sair do cárcere. Antonia, dixen algo malo. Estou xa farta de facer a quema de Antonio. Levo varios días faltando. A ver, muller, é normal. Acabase de enteirar de que o seu marido vai recibir o indulto. Non o sabía. Pobre Antonio. Non será librado desgraciado do seu marido. Xoana foi falar con ela. A ver se así anima ou por lo menos logra que saia da casa. Que se espere. Antonio merece un final feliz. Antonia, tes que sair da casa. Non podes deixar que ese malnacido te arruine máis a vida. Que importa a mí a vida a estas alturas? Xa sabemos perfectamente o que vai pasar. Vai vir e vai me matar. Sen nada tampouco vas a solucionar nada. Dame igual. Se vai vir a matar e prefiro deixarme morrer. Pensa no teu neno. O neno non vai quedar só. Xa falei cuns parentes. Ainda así, o pai podería reclamar a custodia. Non podes deixar que cría o teu fillo. Todo neno necesita dunha nai. E ese desgraciado non creo que sepa darlle amor. Xa, pero... é que xa non sei que facer. Estamos contigo, xa te o dixen. Deixanos axudarche, pero tes que ir a traballar. O teu neno non se alimenta do aire. A ver, esta tarde iré ao traballo. Pero por favor, Xoana, tens que prometerme que todo vai sair ben desta vez. Pois claro, muller.
asistente do capitán. E o asistente do capitán? Polo seu amo. Entón ten que ser certo. Hai que dicirle a Antonio, por fin vai poder dormir tranquila. Non, temos que estar totalmente seguras. Non podemos facer ilusións. Arriscarnos en que sexa mentira. Arriesgaros a que sexa mentira o qué? Acabouse, Antonia. Non vas ter que sufrir máis. Que queres dicir con iso? Está morto. O teu marido morreu onte, susto despois de recibir o indulto. Non contabas comigo agora, Xa vin ao cativo. Que feo, Parece que o achucharon as bruxas. A ver que hai de comer aquí. Temblaba e tapabas a cara. E apartábase de mí como se fose un demo. A saber o que lle contaches. A onde imos? Ia deitar o neno. Teñamos a festa en paz. Dime, que ibas facer? Ia deitar o neno. Ben, entón imos nós tamén a deitarnos. Eu non teño sono. E que máis dá? Se vas a estar desperta como unha centinela. Tú entiéndela porque na cama non podemos os dous. Eu durmo aquí de calquera maneira. Tesme medo? Noso? O que carallo é? Imos! Ahí vamos, ahí vamos. ¿Qué reproductor usáis arriba? No, pero ¿qué programa? Lo usaron en el aula de música sin problema. Lo usaron en el aula de inglés sin problema.
máis cousas. Ordenador que usamos. Hai máis cousas, porque xa ocurramos que pasa. Debido a problemas técnicos, imos parar un momento o acto. Despois do que ven ser o recreo, volveremos, vale? Así que, tranquilamente, imos indo para o recreo. Tranquilamente.